Saúdos, benvidos a esta retransmisión en directo do que vai a ser o acto de entrega do Premio Ourensanía 2015 concedido a Mariluz Barreiros. Conmigo aquí no escenario, Maribel Outeiriño, benvida. Hola. E agora mesmo ímolos deixar cun vídeo, unha pequena semblanza de quen foi Eduardo Barreiros. Llegó a cumplir parte del sueño, pero le despertaron antes de tiempo. En 1963, Eduardo Barreiros era un joven mecánico ourensano que había forjado un imperio industrial a base de su propio esfuerzo. Entonces se aliaba con la todopoderosa Chrysler para alcanzar su sueño, fabricar coches. Esta alianza le permitiría construir los míticos Dodge Dart Barreiros y los Simca 1000 y le situaba como el sexto empresario más importante de Europa. Pero algo falló y 6 años más tarde anunció su dimisión. ¿Qué ocurrió? ¿Cómo es posible que el hombre que había luchado toda su vida para construir el mayor imperio automovilístico de España pudiera perderlo todo? Sin reservas ni tapujos, Barreiros, Motor Humano, relataba por primera vez la verdadera historia del auge y caída de este magnate, una película que nos mostró los documentos y testimonios de aquellos que lo vivieron en primera persona, una producción de Elemental Films y La Región Televisión, narrada por Sancho Gracia, con guión de Juan Manuel Díaz y dirigida por Marco Besas. Luchar desde la nada. ¿Usted sería capaz de, por ejemplo, de montar un coche? Como no, si yo he fabricado coches yo solo. Conseguir un sueño. Y defenderlo. Es muy difícil servir a dos personas con criterios diferentes. Yo lo he visto casi casi llorar, de rabia. Barreiros. Pois xa temos a Real Banda ás portas do Teatro Principal. Deducimos que está chegando a premiada acompañada polo presidente. Temos aquí a Maribel. A Maribel témola pola capacidade que ten de memoria, que atesoura, e porque é amiga de Mariluz Barreiros. Cando comeza esa amistade? Pues mira, esta amistad, hola a todos, esta amistad comienza por un motivo periodístico. Cuando se cumplen los 50 años del matrimonio de Eduardo Barreiros con Dorinda, pues yo me puse en contacto con ella y a partir de ahí ya nos fuimos haciendo amigas, porque Mariluz es una persona que cuida mucho los amigos, que en cuanto que si se hace amiga tuya se hace, te cuida, te mima, te esto. Yo, basándome un poco en lo que la conozco, creo que hoy está, vamos, y que he hablado con ella, que está contenta. Está contenta porque ella, gracias sobre todo a su madre, que todavía vive, que tiene 92 años, Dorinda, mantiene, digamos, esa relación de afecto que no se pierde a pesar, porque ella nació aquí, pero se fue de muy niña. Y su madre, que es una señora. Mira, Barreiros definía a su mujer hace muchos años, dice: "Era guapa, sencilla, era, y lo sigue siendo, encantadora". Y efectivamente es una mujer encantadora, que lo primero que te sorprende es el enorme acento gallego que tiene, que tira para atrás, y luego que tiene un gran conocimiento. Ella es de la zona de Nogueira de Ramuín, y se conoce mucho vocabulario del barallete, el idioma de los afiladores. Tanto es así que Camilo José Cela escribió un artículo en el ABC reconociendo que mucho del vocabulario que él tenía del barallete se lo había aportado ella. Mariluz está hoxe aquí premiada pola labor que está facendo mantendo o legado do seu pai. Ti chegaches a coñecer a Eduardo Barreiros? Sí, yo lo conocí en Cuba en los años, debían de ser 80 y pico, 90, que yo fui con Felipe González a Cuba, hubo una recepción en la embajada y yo me presenté. Él conocía bastante a mi padre y a mi hermano. De hecho, mi padre tuvo el primer Dodge comprado de Galicia gracias a esa amistad con Eduardo, ¿no? Y el Doge, que para la gente más joven hay que explicar que era el primer Aiga que se fabricaba en España. Entonces yo me presenté, estuvo encantador, yo le dije que le quería hacer una entrevista, me dijo: "Muy bien, pues mañana me llamas". Y esa noche recibí un gran ramo de flores y una caja de puros para mi padre y una tarjeta diciéndome que el ministro de no sé qué lo había convocado y que no podía. Y entonces no lo llegué a conocer, pero vamos, me he leído todas sus cosas, todo lo que es su biografía y a través de Mariluz, que Mariluz, por ejemplo, yo creo que ha heredado. Mariluz, perdona un momentiño, que está entrando agora mesmo no teatro principal xa. Sigo. Mariluz, yo creo que Eduardo Barreiros, entre las muchas cosas que hizo, lo hizo todo muy pensado y muy medido. Y entonces él, de hecho, tenía un decálogo en el que ahí explicaba cómo trabajaba él. Y una de las cosas que dice que hay que ser para triunfar, dice que hay que ser tenaz. Y efectivamente, por ejemplo, Mariluz heredó mucho esa tenacidad de su padre y lo está demostrando en mantener la fundación, que la fundación, aparte de mantener vivo el recuerdo de Eduardo, que sería mucho pero no sería suficiente, efectivamente está realizando un papel de investigación, de promoción de estudios, todo esto relacionado siempre con el automóvil y a niveles altos de universidad y de científicos. Y yo, mira, creo que hay que aprovechar para sugerirle a Mariluz y a la fundación que empiecen a implicarse un poquito con Orense, ¿no? E a raíz deste premio máis. Más, todavía más. Y yo, vamos, yo creo que ella es cuestión de darle unas cuantas ideas y ella, vamos, yo creo que encantada. Como crees que está vivindo o día de hoxe? Porque hai moitísima xente. Pues mira, ante todo está nerviosa, porque contra todo lo que parezca una mujer de mundo, y efectivamente tiene mucho mundo desde niña, hay que ver que ella era amiga de las nietas de Franco, convivía todo ese mundo de sociedad, a pesar de eso, pues es una persona tímida, segura, pero bueno, y bueno, pues ella todo lo que huela a Orense enseguida se apunta, ¿no? Y en su carnet de identidad pone que es de Orense. Y entonces, pues hoy me confesaba que está nerviosa, pero que está muy contenta. É unha persona cercana, de trato directo? Es muy cercana. Siempre tenemos la idea de que una persona de su estatus social y tal tiene que ser difícil de llegar a ella. Y no, no es. Hombre, lógicamente tiene que seleccionar, porque cuando tienes tantas cosas, si no te defiendes un poco. Pero no, es una persona sumamente próxima. Mira, yo durante 5 años mi hermana Belén y yo íbamos a celebrar, ella hacía una fiesta para los cumpleaños de su madre, una fiesta para unos 40 personas como mucho. Y siempre te recibe en su casa, pues bueno, pues nada. Por cierto, tengo que contar que en una casa preciosa que tienen en el Escorial, el cuarto de baño que está dedicado a las visitas, que es precioso, que no parece un cuarto de baño, todas las paredes están cubiertas con dibujos de Arturo Baltar, nuestro escultor y dibujante. O que non cabe dúbida ningunha é que Maribel atesoura na memoria recordos que moi pouca xente ten agora mesmo. No te creas, y eso que me callo muchas cosas. ¿Qué más? Manteñen esa relación con Ourense, entón, por exemplo. Mira, mantienen relativamente. ¿Sabes lo que pasa? Mantenían más cuando su madre estaba bien y ahora ya, bueno, pues no, no está bien. Y entonces no, Mariluz sigue teniendo relación con primas que tiene aquí, pero digamos que ahora mismo su cohesión somos dos o tres amigos con los que mantiene, de hecho, por ejemplo, se produce una noticia en Orense y se trasciende a nivel nacional y seguida ya me dice: "Oye, ¿qué es esto que pasa en Orense?" y tal, ¿no? Pero sí, vamos, no le interesa lo que pasa. Y a sus hijos también, que tiene dos hijos muy salados, uno de ellos ha venido, el mayor, el varón, ha venido con ella, y son gente, mira, ¿sabes lo que pasa? Donde hay educación y todo lo demás. E cando veñen a Ourense, por exemplo, que fan? Bueno, siempre vinieron por motivos concretos, ¿no? Hubo una temporada que estuvo mucho aquí, cuando Hugh Thomas estaba escribiendo la biografía de su padre. Hai unha anécdota sobre a tenacidade de Mariluz que me vas a contar agora. Bueno, pues Hugh Thomas, que es este historiador inglés de altísimo nivel, que hizo la biografía de esto, Mariluz le encargó la biografía. Y bueno, se la empezó a pedir y él siempre le decía que no. Yo me imagino que en parte porque escribir una biografía encargada siempre tiene sus limitaciones, ¿no? Y entonces Hugh le decía: "No, no, no". Y ella estuvo casi un año insistiendo, escribiéndole. Y entonces yo un día le preguntaba yo a Hugh: "Hugh, ¿por qué cediste?". Porque al final la escribió. Dice: "Mira, porque me gustó su letra". Pero él llamaba, decía: "Es que no me pude librar de ella, era tal la tenacidad". Y efectivamente, cuando quiere algo, va. Nun mundo gobernado maioritariamente por homes, costoulle a Mariluz sair adiante, sobre todo o cargo de que ten? Bueno, hombre, no es, teniendo en cuenta que ella es la que tiene el poder, tampoco vamos a hacer a pensar que fue difícil, ¿no? Ella fue la que creó la fundación y ella es la que organiza todo, ¿no? No, yo lo que le digo, le animo siempre a que, precisamente porque vivió en un mundo de hombres y sobre todo de hombres con poder, porque primero fue su padre y después fue Polanco, que durante muchos años era el hombre de más poder de España, es decir, mientras estuvo casado con ella, pues Vamos a despedir. Maribel perdeuse, bueno, pero dá o mesmo. Imos a despedir de momento porque comeza o acto. Muy bien. Yo era el confidente de tu cajón. Yo era el que le susurraba a aquel dragón. Hice una licencia de explorador. Fabriqué una sala, busqué un balcón y eché a volar contento al este. Se ve tan celeste. Cuanto más lejos, yo más feliz. Bajé tanto la guardia, la tentación, que llegué a confundir la locura con el valor. Durmiendo a la intemperie, sin techos ni paredes, solo en soledad y sin ti yo solo. Por ti volví, por ti, pero no te vi. Si no estás, solo soy un zombie a la intemperie. A ti me fui a buscarte a ti, ahora el dragón se ríe de mí. Yo no soy bueno para explorar, sin ti soy solo un zombie. Sin ti morir por ti, pero no te vi. Si no estás, solo soy un zombie a la intemperie. Sin ti me fui a buscarte a ti, ahora el dragón se ríe de mí. Yo no soy bueno para explorar, sin ti soy solo un zombie. Ya no te preocupes, ya no hay razón. Lo que dices no me importa, solo tu voz. Los espejos quieren ser siempre más que Dios, mientras que buscamos juntos la salvación. Lo sé, yo me he vuelto a equivocar. Lo sé que no merezco otra oportunidad. Y cuando cierras esa puerta, lo que encuentras es tu magia celestial. Me alegra tanto verte, verte. Es todo lo que me hace feliz. Y nadie lo remedie. Por ti volví, por ti, pero no te vi. Si no estás, solo soy un zombie a la intemperie. Sin ti me fui a buscarte a ti, ahora el dragón se ríe de mí. Yo no soy bueno para explorar, sin ti soy solo un zombie. Volví, al volver perdí, pero no por ti. No eres tú, es que soy un zombie aunque me peine. Sin ti me fui a buscarte a ti y ahora el dragón se ríe de mí. Yo no soy bueno para explorar, sin ti soy solo un zombie. Solo soy un zombie. Solo soy un zombie. Solo soy un zombie. Baby, yeah. Bos días, amigos e amigas da Ourensanía. Acabamos de ver o videoclip Un zombi a la intemperie, de Alejandro Sanz, o artista latino máis universal. Videoclip grabado íntegramente en Ourense, nominado aos premios Grammy Latinos e que leva casi 15 millóns de visualizacións, converténdose nunha excelente campaña de promoción da nosa provincia, espallando Ourensanía polos 5 continentes. Como podemos ver, comeza cun mapa onde se lee claramente Ourense. A seguir vimos o Mosteiro de Oseira, o Pazo de Vilamarín e a Ribeira Sacra. Por segundo ano consecutivo volvemos encher este fermoso escenario do Teatro Principal para celebrarmos a quinta edición dos Premios Ourensanía, coincidindo coa conmemoración do Día de San Martiño, a nosa festa maior, cos que a Deputación Provincial quere recoñecer públicamente a xentes de Ourense, nacidas ou non, pero de Ourense, a fin e ao cabo, que teñen unha especial vinculación coa provincia e que teñan destacado nas súas facetas profesionais, sociais ou intelectuais. Facémolo segundo ten acordado o xurado, con vocación de asentar este acto para o futuro aquí, no Teatro Principal. E facémolo, ademais, ás portas do ano 2016, cando terá lugar o 1700 aniversario do nacemento daquel soldado da Panonia romana que logo defender en dúas, coa súa propia espada, a capa que portaba para tapar un mendicante, a ver nela a figura de Xesús, decidiu mudar a espada pola cruz e dedicarse á vida espiritual. Daquela visión divina xurdiría o bispo de Tours, e co tempo o primeiro santo non mártir con festa litúrxica da historia do cristianismo, que acabou sendo patrón de Ourense por mor da súa beatífica intermediación na curación do fillo do rei suevo Carriarico. Velaí uns breves apuntamentos que nunca están de máis e que nos explican quen foi Martiño de Tours e por qué, 17 séculos despois, aínda continuamos a lembralo en Ourense. En día tan significativo, no nome do presidente da Deputación Provincial de Ourense, que nos convocou, doulles, polo tanto, a benvida a este teatro coa presencia nesta ocasión do acordeonista de Mugares Víctor Prieto, que se desplazou ex proceso dende Nueva York, onde vive dende o ano 2002, para estar hoxe con nós e deleitarnos cos acordes dun instrumento que aprendereu a tocar aquí en Ourense e co que leva o nome de Ourensanía polos 4 puntos cardinais dos Estados Unidos de América. Formado no Berklee College of Music de Boston, na disciplina de Jazz Performance, baixo a supervisión da afamada pianista Joan Braquín, Víctor Prieto, dende o ano 2002, establécese en Nova York como un dos acordeonistas máis importantes da escena de jazz e world music, tendo a oportunidade de tocar e de gravar, entre outros, con músicos e colectivos tan prestixiosos como de María Schneider Orchestra, Arturo O'Farrill Latin Jazz Orchestra, Jojo Ma, Cristina Pato US Band, Jeff Ballard, Chris Chick, Matt Wilson, Donny McCasley ou Lionel Luke. Do seu primeiro disco, Persistencias, interpretará a peza Mundos Celtas. logo. Ourense te seduce. Te mima. Te transporta. Te envuelve. Te gusta. Por las aguas que te acarician. Y que salpican cada lugar de balnearios y termas. Por los viñedos que paseas, que huelen a historia y tradición. Por la arquitectura que tocas, que sabe a medievo y románico. Por los paisajes que ves y te evocan, te empequeñecen, te inspiran. Saborea Ourense. Acabamos de ver o vídeo Saborea Ourense, creado pola Federación de Hostelería coa colaboración, entre outros, da Deputación Provincial. Nel recóllense, como poidemos ver, todos os valores da ourensanía, valores que esta federación promove diariamente co seu traballo. Un dos obxectivos da ourensanía, que testemuñou a súa primeira manifestación pública hai agora 10 anos, no berce familiar de Curros Enríquez, cando foi dado a coñecer por primeira vez o seu manifesto fundacional, e o de demostrar que a ourensanía está como apunta o manifesto en Newark, Barcelona, París, Bilbao, Düsseldorf, Berna, Manila, Sydney, Melbourne, e que Ourense non é, ni moito menos, a nosa única cidade, porque as posuímos espalladas polos cinco continentes, concretamente alá onde resida un ourensán. Diso estou seguro de que nos irá falar o escritor Luís González Tosar, un exemplo preferencial da ourensanía, xa que tan só uns meses acaba de ser nomeado académico correspondente da Academia Argentina de Letras, a máis alta institución literaria do seu país de nacemento. Pido, pois, un aplauso para don Luís González Tosar. Agradezo que suba este escenario onde se conserva a memoria de tantas e tantas voces das que González Tosar é digno sucesor, co fin de que coa súa palabra de poeta nos anime a seguirmos interiorizando cada día con meirande compromiso individual e colectivo ese xeito de ser tan singular e recoñecido que nos define e que está recollido nos principios da ourensanía. Moi bos días, señor alcalde da cidade de Ourense, señor presidente do Goberno provincial, señor vicepresidente do Parlamento de Galicia, señor conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria do Goberno de Galicia, autoridades presentes, representacións, dona Mariluz Barreiro Ramos, amigos e amigas. Teño que confesar que eu non coñecía a nosa galardoada ata o propio día d'hoxe, hai escasamente uns minutos. Si sabía dela no meu afán de pescudar por todos aqueles que, dun ou doutro xeito, practicamos a ourensanía e levamos ese pulo no noso corazón. No prólogo do fermoso volume Ourense de Ouro, editado polo xornal desta provincia, La Región, no ano 2001, ela, Mariluz Barreiros, escribía, traduzo ao galego co seu permiso: "Nacín en Ourense e síntome orgullosa de ser ourensá. En Ourense naceron meus pais, meus avós, meus bisavós e tataravós, os Barreiros, os Nespereira, os Rodríguez e os Ramos, somos ourensás polos catro costados. Sentimos a chamada desta terra, seguimos unidos a ela, arraigados profundamente." No seu libro Unha historia do mundo, Hugh Thomas, bo amigo da nosa premiada e biógrafo de seu pai, Eduardo Barreiros, nun excelente traballo no que titulado Eduardo Barreiros, o motor de España, di o historiador que Montesquieu atribuía a mansedume dos asiáticos á maior suavidade das condicións nas que iles vivían e a rexura e animosidade dos europeos á nosa dura loita pola existencia. E que, engadía, Madame Curie, de volta dunha viaxe a España, puxo por escrito que de nacer en Andalucía, endexamais tería descuberto o radio. Con isto quere salientar Mariluz Barreiros que no clima ourensán e na nosa orografía, nesa mestura de agradable nacer e de dureza extrema, están as claves dese xeito, desa nosa maneira de ser. Aí está a nosa historia, esa dualidade que explica os nosos héroes, o noso carácter, os nosos éxitos e logros, e tamén, como non, os nosos fallos e tropezos. Estaba Mariluz, permíteme que te tutee, definindo no 2001, anos antes de que formularamos o manifesto da ourensanía, unha peculiaridade que nos caracteriza e que nos distingue. Compre aclarar hoxe aquí, nesta celebración do San Martiño, o noso santo patrono, nesta tan grata e cordial xuntanza de ourensás, na que galardoamos a unha Barreiros polos seus méritos empresariais, pola súa traxectoria e pola súa calidade humana, pero sobre todo por ter sido ela a salvagarda da memoria de seu pai, Eduardo Barreiros, un dos nosos máis emprendedores que fixo do traballo a súa divisa e que desde un pequeno lugar do mundo chamado Gundiás cumpriu o seu soño de engrandecer a Ourense, a Galicia, a España, a América, a Cuba e, en definitiva, a condición humana. Eu tiven a sorte, tiven o privilexio de coñecer a Eduardo Barreiros, concretamente o 17 de maio de 1991, nun marco tan ourensán, tan galego e tan incomparable como este teatro principal no que hoxe estamos. Foi no Palacio do moi ilustre Centro Galego da Habana. Ali estábamos Arcadio López Casanova, un gran amigo e gran escritor, e quen vos fala, para celebrar, para recuperar por primeira vez tras moitas décadas de silencio, recuperar, digo, a nosa cultura, a nosa lingua, a presencia de Galicia naquela illa tan entrañable. Celebrábamos o Día das Letras Galegas adicado a un grande da nosa literatura, don Álvaro Cunqueiro. E ali chegou, impecablemente vestido cunha guayabera moi sinxela, pero moi elegante, don Eduardo Barreiros, sin facerse notar como un máis, co seu pasaporte español no peto da guayabera e con un paquete de more, cigarrillos que fumaba, mentolados, brindándome un e dicíndome en lingua galega: "Fuma, poeta". Daquela aínda se podía fumar dentro dos recintos. "Fuma, poeta, que che vai facer falta". Creo que aquel encontro, sin retóricas, sin ningún tipo de vanagloria, marcou un dos momentos da miña vida. Eu agradecinlle moito a don Eduardo, tamén a Arcadio López Casanova, que viñera a aquel acto e puiden comprobar como aquel titán, aquel home que tiña verdadeiramente a historia ás súas costas e que seguía ilusionado, tremendamente ilusionado e tremendamente feliz alí na Habana, emprendendo novas ideas, diseñando novos proxectos, comprobei como con emoción ao remate do acto ergueuse e entorou con voz firme o himno de Galicia. Despois, nunha parte, díxome: "Non cantaba este himno desde os tempos da República en Ourense". Polo tanto, estou moi agradecido a que viñerades. A miña casa está a vosa disposición. Eu teño un chofer e un coche para que podades desplazarvos pola Habana adiante ou ir a Santiago de Cuba ou onde queirades visitar calquera localidade, pero tende coidado, levade sempre o pasaporte como fago eu. Polo tanto, aquela xornada e outras sucesivas na súa casa, co seu equipo, na fábrica que nos ensinou persoalmente, nun xantar espléndido que nos brindou, en toda a xenerosidade daquel home tan sinxelo e tan atractivo na súa palabra, medida palabra, pois causou en min un impacto tremendo que, por desgracia, un ano despois foi terrible a noticia do seu falecemento. El estaba moi ben cando estivemos ali e foi realmente unha noticia que non esperábamos. Eu quedei cunha débeda a un amigo, a unha persoa entrañable, Afectuosa, sinxela, xenerosa, que nos abriu a porta da súa casa, que nos acolleu e que nos indicou con sabia mestría claves fundamentais para que a nosa estancia en Cuba fose agradable e fose verdadeiramente beneficiosa. Polo tanto, estiven pensando cal sería o mellor agasallo para Maliluz, para o seu neto tamén, que está hoxe aquí connosco, e non encontrei outra mellor forma de facelo coas armas que temos os poetas, os que pretendemos ser poetas, que son as palabras. Para Mariluz, coa lembranza de don Eduardo Barreiros, este poema. Barreiros de pedra e río, de metal e de madeira, de sábrago a textura, nunca de lama a materia no principio, pois no comezo das cousas foi o barro, non a lama dos camiños, a que lixa o rostro dos rapaces, a que cheira a podre no durminte das conciencias. Si o ímpeto do barro, dúctil e fermoso, barro liso das formas ancestrais, olas, cuncas, xerras e cacharros para conter a vida. Unha barreira inmensa de ilusión é o universo. Corpos de barro ergueitos no esplendor e no ocaso. Alento do espírito no barro que triunfa, que cae, que se levanta, que vence e permanece. Barro rubio, marelo e negro. Montañas dil sorríndolle a luz do abrente. Barreiros de pedra e río, forza inagotable, ilusión dunha estirpe de xigantes capaces de transformar a historia, humildes e sufridos como un mar de vaguas. Do barro tamén a dor dos que marcharon trasterrados, percorrendo os camiños máis lonxanos, erguendo pontes e fábricas inmensas, labrando a terra co arado, semente do progreso compartido. Sempre a saudade no corazón latexa. Unha cantiga, un bico, un suspiro, voltar de novo e con tesón ao traballo, ao pulo dos soños, loitar para cumprilos. Galicia sempre en ti, a patria do traballo, leda e nutricia como o pan centeo, Ourense nos teus ollos, no brillo diamantino das meniñas, aí onde aniñaba a túa verdade, onde cada palabra xusta era o milagre do verbo. Claro que sí, compañeiro Eduardo Barreiros, o motor foi quen de liberar a humanidade e ti fuches o motor do teu tempo. Tiñas Ourense nos ollos, tíñalo todo. Gracias. Dende o singular día 11 do mes 11 do ano 2011, no que dun xeito excepcional foron recoñecidos 11 ourensáns e ourensás, A Ourensanía leva colocado o seu foco cada 11 de novembro en ourensáns de aquí e de acolá que teñen destacado tanto nas súas actividades profesionais como persoais en moi diversos ámbitos. O xuiz José Antonio Vázquez Taín foi o primeiro, logo de ter dirixido a investigación que fixo posible a recuperación do Códice Calixtino. Despois, o feixe de luz buscou o arcebispo de Belcastro, don José Rodríguez Carballo, unha voz chea de ourensanía e de galeguidade nas máis altas instancias do Vaticano. E o ano pasado fixo mesmo coa xornalista Victoria Prego de Oliver, polas imprescindibles achegas que ao longo da súa traxectoria profesional leva feito no ámbito da comunicación para axudarnos a entender a historia de España dende a transición ata os nosos días. Para elo, e co fin de amosar en cada ocasión diversos lugares simbólicos da ourensanía, o xurado escolleu cada ano un espazo diferente, de forma que se na primeira ocasión o lugar elixido foi a Fortaleza de Vilamarín, logo foino a Casa Grande de Cimadevila e despois San Pedro de Rocas, acordando que este ano fose a Casa dos Poetas de Celanova, onde por vez primeira foi lido o manifesto da Ourensanía hai agora 10 anos. Pois ben, ese xurado, con moi lixeiras variantes, ten estado constituído todos os anos por don Manuel Baltar Blanco como presidente, don Antonio Piñeiro Feijó como secretario e como vocais don Luis González Tosar, don Virxilio Rodríguez Vázquez, don Jesús de Juana López, don Miguel Anxo Fernández Fernández, don Juan Luis Saco Cid e dona Eva Torres Rodríguez, quen actúa como portavoz do mesmo e a quen lle pido que suba ao escenario para dar lectura á acta do 2015. Debo informarme, mentres tanto, que o premio é un recoñecemento simbólico representado por esa fermosa figura de bronce, obra do escultor Xosé Cid, que irá acompañada dunha copia da acta que dá fe da súa concesión. Ten a palabra a portavoz do xurado, dona Eva Torres. O xurado do Premio Ourensanía 2015, logo de ter deliberado sobre as diversas propostas internas presentadas e valoradas as súas traxectorias biográficas nos máis que sobrados valores e recoñecementos que todas elas ostentan no ámbito do que representa o concepto da Ourensanía, acordou resolver o que segue. Concederlle o Premio Ourensanía 2015 a Mariluz Barreiros Ramos, filla do exemplar empresario ourensán Eduardo Barreiros Rodríguez. Como promotora e actual presidenta da Fundación Eduardo Barreiros, dedicada á perpetuación da memoria do seu pai no rol de impulsor da industria da automoción na España de mediados do século XX. Así como o fomento da investigación no campo da tecnoloxía do automóvil, ademais da difusión cultural de todo canto ten que ver co automóvil no mundo do motor. Exemplo do cal son o Premio Bianual Eduardo Barreiros, a creación de bolsas de estudos de posgrao relacionadas coa enxeñería de automóvil ou o Museo Eduardo Barreiros, situado en Valdemorillo, Madrid, e que pasa por ser a primeira mostra monográfica dedicada a unha figura relevante do mundo da automoción en España. Con este recoñecemento, o xurado desexa simbolizar en Mariluz Barreiros, que sempre presume de ourensá alá onde vaia, a toda a familia Barreiro Rodríguez, incluindo nela a súa nai Dorinda Ramos, tamén ourensá, e os irmáns de Eduardo, Valeriano, Graciliano e Celso, orixinarios de Gundiás, parroquia de San Miguel do Campo, Nogueira de Ramuín, onde Eduardo comezou a despuntar moi novo como un admirable emprendedor adiantado ao seu tempo e con cuxa actividade chegou a fomentar a creación de 25.000 postos de traballo directos e xerar máis de 100.000 empregos indirectos. A concesión deste quinto galardón da Ourensanía a Mariluz Barreiros coincide, non de xeito casual, coa conmemoración do 50 aniversario da creación do polígono de San Cibrao das Viñas, dado que é unha das liñas industriais da familia Barreiros, a actual Galfor S.A. Foi unha das tres primeiras empresas que apostou por instalarse nunha área industrial que, con 320 empresas alí asentadas e máis de 8.000 traballadores asistindo diariamente a ela, constitúe hoxe en día un dos principais motores económicos da provincia de Ourense. Non quixera rematar este xurado a argumentación da concesión no recoñecemento a Mariluz Barreiros e a fundación que ela preside, sen facer unha mención explícita á etapa final de Eduardo Barreiros. como promotor da industria automobilística na Habana dos anos 80, onde o seu papel de incombustible emprendedor chegou a acadar límites certamente transgresores e incluso heroicos, moi propios dos valores que representa a ourensanía, o conseguir reproducir na Cuba de Fidel Castro o sistema de produción industrial da automoción baseado na transformación dos motores de gasolina en motores diésel, que tantos éxitos nacionais e internacionais lle concedera na antagónica España dos anos 50 e 60. E para que así conste, a presente resolución é asinada polo secretario e presidente en Celanova 19 de outubro de 2015. Mariluz Barreiros Ramos é a presidenta da Fundación Eduardo Barreiros, que se constituíu en 1997 para render homenaxe principalmente ao seu pai Eduardo Barreiros, nacido en Ourense en 1919 e falecido na Habana en 1992. Empresario galego, de orixe modesta e sen estudios superiores, a idade de 12 anos deixou a escola para axudar o seu pai. Levantou o proxecto empresarial industrial privado máis importante de España ao longo dos anos 1950 e 1960 e que contribuiu de forma decisiva á motorización e á industrialización do noso país. Empezou nun pequeno taller en Ourense e en 1954 fundou en Madrid Barreiros Diesel para fabricar motores diésel con tecnoloxía propia. En 1963 a asociación con Chrysler lanzoulle a un protagonismo internacional. A obra de Barreiros segue presente hoxe na gran factoría de Villaverde en Madrid. A preocupación pola formación dos máis novos foi sempre unha das constantes na vida de Eduardo Barreiros. E por esta razón Mariluz Barreiros, á fronte da Fundación, aspira a desenvolver numerosas actividades que abarquen diferentes campos dentro do mundo da automoción. Desde o seu lado máis industrial e técnico ata a faceta estética e plástica do mesmo. Mariluz Barreiros difunde a través da Fundación a figura do seu pai emprendedor para que sirva de exemplo sobre todo as xeracións máis novas, transmitíndolles e fomentando o seu espírito e tamén animándolles a que, aínda partindo de pouco, poder chegar a realizar grandes fazañas. Pídolle, por favor, aos membros do xurado que suban a este escenario para presidir a entrega formal deste galardón. Que tal? E xa sen máis dilación, agora sí convidamos a dona Mariluz Barreiro Ramos a que se achegue a este estrado para recibir a través destes presentes simbólicos o cariño de todos os ourensáns, que seguro que lle darán azos para facelos propios e axudar a divulgar polo mundo os valores xerminais da ourensanía. A voceira do xurado entregarálle agora o diploma e o presidente da Deputación vai entregar a figura de Xosé Cid. Pois ten a palabra agora mismo dona Mariluz Barreiros, Premio Ourensanía 2015. Bueno, no sé si voy a poder hablar de la emoción que siento tan profunda por este precioso acto y encontrarme aquí, en este maravilloso teatro rodeada de todos, paisanos y amigos. Excelentísimo señor presidente de la Diputación de Ourense, Manuel Baltar, excelentísimo señor alcalde de Ourense, Jesús Vázquez, autoridades, señoras, señores, queridos amigos, muchísimas gracias al presidente de la Diputación de Ourense y a todos los miembros del jurado que habéis tenido a bien concederme el premio Ourensanía 2015. Es un honor muy alto recibir este premio. Me produce una emoción inmensa, muy difícil de describir, porque no es posible convertir en palabras un sentimiento. Recibo este premio que tan generosamente me concedéis con emoción y alegría, porque lo considero y lo siento como consecuencia y reconocimiento de la obra de mi padre, Eduardo Barreiros, que fue profundamente gallego y especialmente llevó a Ourense siempre en su corazón, no solo en España, sino más allá de sus fronteras y de sus mares. Jamás, jamás olvidó sus raíces, su amor al trabajo desde la infancia, su ingenio, su afán de superación, su dedicación extrema, su fe y su tesón son cualidades muy propias de los gallegos. A diario leía La Región y los demás periódicos gallegos, porque así estaba informado de las noticias de nuestra provincia, de nuestra tierra, que tantísimo le interesaban. Sus primeros pasos en la mecánica primero y en la industria después los dio en nuestro querido Ourense. Con 11 años recorría la ruta Os Peares hasta Ourense en el autobús familiar, haciendo de revisor y de cobrador por esas serpenteantes carreteras. Después fue mecánico y más tarde conductor. Estaba acostumbrado a mancharse las manos de grasa, intentando en el taller reparaciones, transformaciones de coches y camiones comprados de saldo que daban un servicio muy eficiente a la empresa familiar. Mi padre recorrió también a pie muchos kilómetros de la provincia, cuando como novio enamorado iba a visitar a mi madre a Cerreda. A pie, atravesando esas montañas para no gastar gasolina, no se lo podía permitir, aun con el peligro tan acechante de los lobos, en la nieve del invierno, regresando muchísimas veces de noche. Como os contaba, su primer trabajo en la capital en Orense, fue aquí con un taller como mecánico donde tuvo un maestro, Manuel Cid, que él decía maestro prodigioso. Yo creo que hoy está aquí su hijo Juan, y fue verdaderamente el que le enseñó y del que aprendió el todo. Ahí instaló más tarde también en Ourense su propio taller, donde comenzó la transformación de dos robustos motores de gasolina diésel procedentes de los camiones militares de la Guerra Civil. Su conocimiento de la mecánica, su intuición, su iniciativa empresarial, su decisión le empujaron a hacer algo que los ingenieros desaconsejaban. Él no tenía estudios, apenas fue a la escuela, y no despreciaba a los ingenieros, todo lo contrario, intentó siempre rodearse de los mejores y de los mejores profesionales. Y lo logró con muchísimo éxito, logró esta transformación. Ese fue el primer hito en toda su trayectoria empresarial. Quiso crecer y para ello no tuvo más remedio que trasladarse a Madrid, donde estaba la administración central, y lo hizo con muchísimo dolor, pero no había otra manera. En la capital, ya en 1952, su primera empresa en la primera nave que construyó se llamó Galicia Industrial. Otro homenaje, era enorme su morriña hacia Ourense. Se trataba de una nave pequeña en la que trabajaban 7 operarios. 15 años más tarde, Barreiros Diesel, ese impresionante complejo industrial, ocupaba en Villaverde 2 millones de metros cuadrados. Daba empleo directo a 25.000 personas e indirecto en la industria auxiliar a 100.000, llegando a exportar a 27 países, algo verdaderamente extraordinario y excepcional en los años 60. Llegó a crear el proyecto empresarial industrial privado más importante a lo largo de los años 50 y 60, y Barreiros fue el germen del sector de la automoción tan decisivo hoy en nuestro país en cuanto a PIB, en cuanto a empleo, mano de obra y en cuanto a exportación. Muchos de los colaboradores de mi padre eran gallegos, muchísimos, y algunos además ourensanos, por los que sentía una muy especial predilección. ¿Qué le vamos a hacer? La fuerza del corazón. La industria del automóvil no sería real si solo aparecieran en ella las empresas y faltaran sus verdaderos protagonistas, que son los empresarios que las impulsaron. En mi condición de hija y de ourensana, tengo que decir que sí me siento muy orgullosa y agradecida, porque estoy convencida de que la relevancia de mi padre en el desarrollo empresarial y la motorización de España seguro que está en el origen de este premio. Recuerdo al mismo tiempo a sus hermanos Valeriano, Graciliano y Celso, y no quiero olvidar a mi queridísima madre, Dori, ourensana de Cerreda, que siempre estuvo a su lado y los apoyó de manera verdaderamente decisiva. Podría decir que fue la columna y el eje de toda la familia. Recuerdo también que cuando nos reunimos en familia, el mejor plan que teníamos era compartir un cocido gallego. El lacón con grelos, la empanada, el pulpo y, cómo no, los cachelos, que tienen toda su ciencia y no son tan fáciles de preparar. Mi madre los bordaba. Mi padre, además, con humor, contaba que se enamoró de mi madre gracias a los chorizos de la matanza gallega que le daban en Cerreda. Dice que eso fue lo que realmente lo dejó, eso de que la enamoras por las comidas. Pues eso es lo que dice que le conquistó. Y además es un buen recuerdo para este día de hoy de San Martiño, la matanza del cerdo de Orense y los chorizos. Aunque no puedo citar a los muchos colaboradores gallegos ourensanos que tuvo mi padre a lo largo de su intensa vida de trabajo, porque la lista sería interminable, sí quisiera decir que formaron parte de lo que mi padre y sus hermanos consideraban una prolongación de su familia, así como los otros miles de trabajadores que componían la plantilla de Barreiros Diesel. Y no puede faltar en el día de hoy tan importante para mí un agradecimiento a todos ellos. Es muy larga también la relación de ourensanos destacados prácticamente en todos los sectores de la empresa y de la sociedad, y que han ido más allá de nuestros confines gallegos. Los hay que han triunfado en España y en todos los países del mundo. Si en un tiempo fueron famosos los afiladores, hoy muchísimos ourensanos se distinguen como emprendedores de primera línea, siempre a fuerza de trabajo y voluntad. Todos los gallegos nos debemos de sentir muy orgullosos de ellos y les brindo también este premio Ourensanía que tanto merecerían. Yo lo vuelvo a decir, presumo de ser ourensana. Estoy enamorada de mi tierra y de sus gentes. Ourensanos somos mi hermano, como habéis dicho antes, mis tíos, mis padres, por supuesto, nuestros abuelos, bisabuelos, tatarabuelos también lo fueron. Somos ourensanos por los cuatro costados. Siempre que me reúno con mis amigos, aprovecho la ocasión para contar todas las maravillas de nuestra querida terriña, la diversidad de sus maravillosos paisajes, con sus bosques de castaño, que dan después el exquisito marrón glacé, sus aguas termales con magníficas propiedades curativas para el cuerpo y para el alma, nuestras burgas, y los vinos extraordinarios en sus cuatro denominaciones de origen. Incluso el presidente Barack Obama, en las recepciones de Estado, ofrece a sus invitados vinos de nuestra provincia. ¡Qué gran orgullo! Nuestro Miño, nuestro Sil, que atrajeron a los romanos, nuestra Ribeira Sacra, donde podemos presumir de tener una de las mayores riquezas de monumentos de arte románico en toda España. Y, cómo no, la cordialidad de sus gentes y su calidez. El gran historiador británico Hugh Thomas se decidió a escribir la biografía de mi padre después de visitar la Ribeira Sacra, después de haberle suplicado 3 o 4 años, no lo conseguía y al venir a Orense, visitar la Ribeira y ver la acogida de sus gentes, y eso fue lo que más le animó a decir: "Adelante, voy a escribir el libro". Y él comentaba de la Ribeira Sacra: "Esto es mucho más bonito que el Rin". Y quisiera, antes de terminar estas palabras, repetir las que Luis González Tosar expresaba en gallego en su declaración de Ourensanía y dos cositas máis me vais a permitir. Primero, Luis, enhorabuena por tu nombramiento como académico de la Real Academia de las Letras Argentinas. Segundo, no te imaginas y no tengo palabras para agradecer las palabras que has dicho sobre mí, sobre mi padre, esa maravillosa poesía. Bueno, quedará siempre en mi corazón y casi me impides poder empezar a hablar después de haberte oído y, de verdad, muy de corazón te agradezco todo lo que has dicho. Quede claro, entón, que a ourensanía xorde dun sentimento fondo que vai dentro e conosco, presente alí donde haxa un de Ourense. A ourensanía está en Newark, Barcelona, París, Bilbao, Düsseldorf, Berna, Manila, Sydney, Melbourne. Radica de vello e ten dado bos froitos. Na Habana, Buenos Aires e Montevideo. Seguimos sendo ourensáns na América toda, de Canadá a Venezuela, de México a Panamá a Patagonia. A cidade de Ourense, con ser a capital, non é nin moito menos a nosa única urbe. Tenemos cosmópoles espalladas polos cinco continentes. En todas nos recoñecen como individuos pándigos e finos, imaginativos e atinados, con humor e sentidiño, que endexamais se botan as toas. Vémolas vir antes de que cheguen. Impulsar a ourensanía en liberdade exíxenos a todas e a todos os ourensáns, descendentes e achegados, un maior esforzo, un compromiso solidario. Só así conservaremos o que nos caracteriza e distingue. Só así poderemos deixarles en herdo aos nosos fillos o don de ver medrar a hierba. A los ourensanos de pro que me han precedido en los 4 años anteriores, toda mi admiración. También es un honor muy grande para mí formar parte con ellos de esta distinción tan entrañable. Y ahora sí ya termino. Como dice un amigo mío, todo lo exagerado puede resultar excesivo, excepto en lo que se refiere a los sentimientos. Por todo ello y mucho más, no creo que exagero ni haya exagerado con todo lo que estoy diciendo y que soy incapaz. de expresar mejor por todo lo que siento, como os decía. Me emociona tanto este premio que viene de Ourense y lleva su nombre, Ourensanía, que nada puede ser más valioso para mí. Un tesoro que exhibiré con muchísimo orgullo y guardaré en lo más profundo de mí para siempre. Moitas, moitiñas gracias. Continuamos con este motivo acto. De novo, volve a estar con nós o acordeonista Víctor Prieto, do seu disco con Chris Chick, grabado no ano 2008, Live at Penelope Street, interpreta agora a peza titulada Camarada. Encaramos xa o final do acto, non sen antes saudar a todos os familiares e amigos que dona Mariluz Barreiros ten en Ourense, que sabemos que son moitos. Agardamos que todos eles se sumen a partir de hoxe, se non o fixeron xa, ao imparable movimento emocional da Ourensanía que de forma tan evidente representa a historia da familia Barreiros e do que é, sen lugar a dúbidas, principal valedor o señor presidente da Deputación Provincial de Ourense, don Manuel Baltar, a quen convido de novo a subir ao estrado. Moitas grazas, señor alcalde de Ourense, conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia, membros do xurado da Ourensanía, compañeiros do xurado, Mariluz Barreiros, Alberto, autoridades e representacións ourensás. Empezarei tomando prestadas as verbas de Bieito Iglesias, un referente da ourensanía literaria, que foi autor da laudacio a Marcos Valcárcel no acto de entrega da Medalla de Ouro da provincia, cando se refire en Ouro de Ourense, o libro sobre a nosa cidade que pronto sairá do prelo, o espazo físico onde nos atopamos neste momento. E dice: subindo pola rúa San Miguel cara a Praza do Ferro, teremos á dereita a Rúa da Paz, onde está o restaurado Teatro Principal, que permite imaxinar as formas de sociabilidade e de lecer decimonónicas, especialmente da época da restauración canovista. Se o viaxeiro acredita nas ciencias paranormais, quizáis poda resgatar en psicofonía as voces de Zorrilla recitando ou de Maura e Calvo Sotelo mitineando. Pero imos ao caso. Nesta rúa moraron Risco e Otero Pedrallo, de modo que se constitúe no lugar ideal para meditar sobre o Ourense edificado polos escritores. No mapamundi das letras e polo esforzo novelesco, xunto ao Imperio Tolstoi, o Condado Faulkner e o Boulevard Balzac, figuran o Arrabal do Blanco Amor, o Paseo Risco, o Xardín Álvarez de Nóvoa, o Toldo Circense Casares, a Chaira Otero. Señoras e señores, parabéns a todos vostedes no noso día, no San Martiño, o noso patrón, que cumpriría 1700 anos en 2016, razón pola que dende o Goberno provincial anuncio a celebración en Ourense en novembro do ano próximo dun congreso internacional sobre San Martín de Tours, evento no que contaremos coa presenza de prestixiosos e recoñecidos especialistas nacionais e internacionais. Porque esa é a principal obriga do Goberno de Ourense, traballar con tres eixos básicos: territorio, poboación e identidade. As tres cuestións que nos levan sempre ao concepto, ao sentimento que hoxe nos convoca aquí, a ourensanía. Un pobo, o de Ourense, que sempre defino con tres características principais: traballador, emigrante e creativo. Tres características que encaixan perfectamente na figura da premiada este ano 2015, querida Mariluz Barreiros. E, por suposto, na do seu pai, Eduardo Barreiros, motor da nosa irrenunciable ambición colectiva. Permítame que non deixe pasar a oportunidade de nomear unha cuestión que sintoniza emocionalmente a miña persona coa da distinguida en 2015 con este premio. Sen dúbida, a patria común de Nogueira de Ramuín, onde naceron seus pais e onde fun eu á escola primaria, sendo meus pais mestres alí. Ese Vilar de Cerreda onde aprendín a ler e escribir, a escasos 4 quilómetros da Cerreda, onde meu pai exercía o maxisterio e o donde era orixinaria a súa nai Dorinda Ramos. Nogueira de Ramuín, berce dun dos nosos sinais de identidade, o afiador. Si se fixan, tamén o afiador, traballador, emigrante e creativo. Cantas patrias poden dicir que seu emblema está nunha das pinacotecas máis importantes do mundo? Podémolo dicir nós. En l'Ermitage, en San Petersburgo, está o cuadro El afilador, de Antonio Puga, excelente pintor barroco nacido en Ourense. Afiadores tan creativos que foron quen de patentar un idioma propio, o barallete. Un barallete estudado por outra referencia da ourensanía literaria, Benchosei, Xosé Ramón Fernández Oxea, e sobre o que escribiu tamén Camilo José Cela, o noso Premio Nobel, sinaladamente nun artigo publicado en ABC o 21 de marzo de 1999, onde daba conta dunha serie de verbas que dona Dorinda Ramos lle aportara xenerosamente. Sen dúbida, de todas esas verbas, a palabra que poderíamos aplicar á personalidade dos ourensáns e das ourensás é a de achiscado, achiscada, que significa avispado, listo, inxenioso. Temos barallete, mais temos o galego, a nosa lingua, o noso maior tesouro. E temos unha palabra como colo que serve para definir o instante cando damos un colo a unha meniña ou un meniño en que directamente conectamos cos nosos antepasados e coas vindeiras xeracións. Un momento no que transmitimos a mesma intensidade, o mesmo cariño e a mesma forza que nos transmitiron a nós. Por iso digo que a ourensanía tamén é un colo, ou que os ourensáns contamos co colo da ourensanía. Felicidades, Mariluz, ourensá nacida no Parque de San Lázaro, auténtica embaixadora de Ourense polo mundo, cunha especial querencia por esa Ribeira Sacra para que estamos traballando pola súa catalogación como Patrimonio Mundial pola UNESCO. O xurado acertou plenamente distinguíndote este ano. Un ano, como xa se dixo aquí, de moita importancia para Ourense no eido da empresa e do emprendemento, porque cumpríronse 50 anos de vida do polígono empresarial de San Cibrao das Viñas, verdadeiro pulmón económico da provincia e a gran concentración industrial de Galicia. Máis de 8.000 traballadores, máis de 320 empresas. Un polígono onde tamén tivo tanto que ver Eduardo Barreiros. Un polígono que conta hoxe en día co centro tecnolóxico e de innovación máis importante do noroeste peninsular, o Parque Tecnolóxico de Galicia. Velaí tamén, neste premio, nos homenaxe aos que arriscan o seu patrimonio personal, os que contan con sonos e crean riqueza e postos de traballo para a comunidade na que se desenvolven. Noraboa e parabéns aos empresarios de Ourense, tamén comprobados éxitos internacionais. Parabéns, Mariluz, muller decidida, dama valente, con personalidade definida, que consegues manter a través da Fundación Eduardo Barreiros a memoria viva dun dos persoeiros máis importantes da España e da Europa do século XX. Poñer en valor seu legado, o dun home de Nogueira que industrializou a capital de España, industrializou Madrid. O dun rapaz de Ourense que desafiou a técnica e fixo o milagre automobilístico, con forte pegada e consideración a nivel mundial. Un icono da ourensanía, unha figura lexendaria para todos nós. Hugh Thomas, na súa magnífica biografía, Barreiros, el motor de España, recolle como elóxico toda a traxectoria ourensá da familia Barreiros, comenzando por Gundiás, lugar onde naceu Eduardo o 24 de outubro de 1919, hai uns días cumprirían 96 anos, na parroquia de San Miguel do Campo, concello de Nogueira de Ramuín. Raíces ourensás fondas que medran coa instalación en 1929 dos Barreiros Rodríguez en Ourense capital, cando o primoxénito Eduardo cumpre 10 anos. As pegadas están aí, primeiro nunha casa alugada detrás do hospital e logo sucesivamente en Cardenal Quevedo 8, dende onde pasarán o número 5 da mesma rúa, unha casa de pedra con garaxe taller no baixo. Lord Thomas de Swinnerton, Hugh Thomas, caracteriza o Ourense das décadas iniciais dos Barreiros con dous epítetos luminosos. Di, unha ciudad brillante e clara, mestura de urbana e aún rural, industrial y tradicional, frívola y católica, que estaba a un tiempo lejos y cerca de España. Interesante resulta o parágrafo co que remata o capítulo 7. Dice: deste modo, la gallega ourense se convirtió en algo parecido a un primo lejano y viajero, diferente de la España industrial que amanecía, pero con puentes tendidos hacia Inglaterra, América del Sur y del Norte, y, por supuesto, la vecina Portugal. Aí está a ourensanía. No epílogo do libro, elaborado a partir de testemuñas, entre as que compre salientar as de Mariluz Barreiros, aporta o autor moitos datos que proban o fondo ourensanismo de Eduardo Barreiros, sentimento que levou consigo e con orgullo durante toda a súa vida. Un sentimento da terra, Identidade telúrica que teñen os Barreiros por vía paterna e materna. Será o 11 de novembro de 1918, festividade de San Martiño, hai hoxe 97 anos, por certo que un mes e 6 días antes, na Avenida de Zamora, en Villa Joaquina, se fundaba a Coral de Ruada, que logo nos deleitará. O 11 de novembro de 1918 coñecíanse nun magosto Luz Divina e Eduardo, os pais de Eduardo, Valeriano, Graciliano, María Luz e Celso, avós de Eduardo, Javier e Mariluz, aquí presente. Ese mesmo día, ás 11 da mañá, calaran os cañóns e baixaran as baionetas na fronte occidental. Remataba a Gran Guerra Europea, unha das maiores traxedias da humanidade. Festexaba Europa a fin da guerra e uníanse os Barreiros cos Fernández, Gundiás e Sabadelle. Unha familia cun código de conducta, unha familia representada hoxe aquí por Mariluz, a nosa galardoada, na que están contidas as virtudes que nos ennobrecen como ourensáns, como galegos, como españois, como europeos e como cidadáns do mundo. Son conceptos e normas dun decálogo redactado por don Eduardo en 1970. Podémoslo resumir en sete palabras: traballo, paixón, lealdade, compromiso, tenacidade, estímulo e fe. As mesmas palabras de xeracións e xeracións de homes e mulleres de Ourense, dos que aquí estamos e dos que andan polo mundo, palabras dos que nos precederon que temos a obriga de transmitirlle os que nos sucedan, palabras e sentimentos de honor e de ourensanía. Esa ourensanía da que xa se está a elaborar unha tese de doutoramento con primeiras conclusións xa publicitadas nun seminario internacional universitario celebrado en México recentemente. Xusto premio, Mariluz, polo teu compromiso e por esa gran obra que é a Fundación Eduardo Barreiros, que xa cumpriu 17 anos, con fonda implicación en moitas actividades e eventos, que tan acertadamente dirixes, incluindo a súa faceta universitaria, a do coñecemento, ou as conferencias internacionais onde veñen a España para acompañarte e compartir as súas experiencias persoeiros de talla universal como Giuliani, Tony Blair ou Mikhail Gorbachev. E aí está Ourense, facendo pedagogía, pedagogía para que a xente coñeza o Barreiros pioneiro, o Barreiros emprendedor, o Barreiros humano, o Barreiros líder nato, a auténtica encarnación do self-made man. Ese Barreiros no que tamén ti tes moito que ver, porque, e o sei por experiencia, moita da súa forza, da súa fe nas posibilidades, da súa entrega e compromiso, procede do apoio da súa familia, da súa comprensión e do seu ánimo nos bons momentos e nos menos bons. Esa familia que é, nin máis nin menos, a plataforma perfecta para calquera proxecto persoal. Por iso esta provincia hoxe está de festa. Dende as augas termais de Monterrei, onde se imprimiu o primeiro libro en Galicia, en 1494, ata a estación de esquí en Manzaneda, o carón dun monumento natural como o Castiñeiro de Pumbariños, o que contemplan máis de 1500 anos de antigüedade. Aproximadamente son 1500 os anos cos que conta San Pedro de Rocas, que tamén saúda este día coa forza do noso arte máis singular, como o de Santa Comba en Bande ou a Capela de San Miguel en Celanova, sen esquecer o Santuario das Ermidas no Bolo ou a Irexa da Veracruz no Carballiño. Dende os monumentos megalíticos e muiños, o noso particular Stonehenge, ata o mellor parador de España segundo verse, de facer público en San Estevo de Ribas de Sil, que tan ben coñeces. E, por suposto, nesta auria, no noso Ourense, o da Ponte Vella e as Burgas. Dicen que todo ourensao exclama con Calpurnia Habana, a ninfa dunha inscripción votiva e a primeira cidadana coñecida de Ourense, dicen: "Civis Romanus sumus". Ourense da Pontevella, das Burgas, Ourense da Capela dos Remedios, antes lugar dos desafíos, Ourense das estatuas do Padre Feijó, do Mouchiño de Quesada, da Leiteira de Ramón Conde, da de Blanco Amor de Xosé Cid, o Ourense de Juan de la Cova, ese que dicía: "Cando me poño a escribir unha obra de teatro, sáeme sen querer unha ópera". O Ourense da voz ancestral de Faustino Santalices. O Ourense de Los Suaves, declarada a mellor banda de rock española do século XX, próxima medalla de ouro da provincia. O Ourense desa casi centenaria Coral de Ruada que rematará esta gala coa interpretación do noso himno oficial, Ourense no Solpor, de Manuel de Dios, ese himno que remata con esa expresión tan emotiva: "Ourense, patria do corazón". Ourense das catro denominacións de orixe vitivinícolas: Ribeiro, Valdeorras, Monterrey, Ribeira Sacra, esa Ribeira Sacra que é tamén Ourense de César Cachín, que fai o viño co que brinda o presidente dos Estados Unidos. Ourense líder en explotación de pizarra. Ourense dos parques naturais, Ourense do pensamento político da xeración Nós, Ourense da moda e do deseño. Ese Ourense de Maceda do que saíu Joao de Nóvoa para descubrir a illa de Santa Elena, onde morreu deportado Napoleón Bonaparte. Ese Ourense de Xunqueira de Ambía, do que procedía Benjamín Suárez Estévez, o director do Laboratorio de Fotografía en Cabo Kennedy, cando o home chegou á Lúa en 1969. Ese Ourense do que parte sempre a nosa Real Banda de Gaitas para espallar a nosa cultura dende a Gran Muralla China ata a Quinta Avenida neoyorquina, pasando polo Cairo ou Sydney. O Ourense de Pablo Rodríguez Guede, auténtica realidade mundial da bicicleta, gran aposta para ser olímpico en Río o ano próximo. O Ourense de Víctor Prieto, acabádelo de ver, virtuoso de acordeón, unha referencia no mundo do jazz, titulado en Berkeley, The Best in Manhattan. O Ourense convidado a seminarios internacionais sobre visión e desenvolvemento territorial, compartindo modelos con Bos Aires e Toronto. O Ourense de David Minimalia, guitarrista e compositor, nominado en tres categorías os Hollywood Music in Media Awards que hoxe se entregan no Henry Fonda Theatre de Los Ángeles. Ourense do seu Festival de Cine, que en días celebrará a súa 20ª edición. Ourense, onde veñen a prepararse mundiais e olimpiadas as mellores seleccións nacionais de remo do mundo, dende Australia a Bielorrusia, que elixen as nosas maravillosas augas, as que fan de Ourense a provincia termal de España e o territorio con maiores posibilidades termais de Europa. Ourense da Veiga, un dos 14 mellores ceos do mundo para ver as estrelas, segundo a Fundación Starlight. Porque Ourense es mucho Ourense, como titulaba o noso Premio Nacional de Literatura Alfredo Conde nun artigo publicado en La Región o 1 de novembro. Porque lo que cuenta es Ourense. Ese é o Ourense no que creemos. Ese Ourense e esa ourensanía que entende todo, que non esquece. Ourensanía solidaria, que rexeita a miseria e o victimismo e pensa sempre en clave de futuro. Ese futuro construído polos ourensáns de onte e que debemos preparar para que o sigan erguendo os ourensáns do mañá. Esta provincia, esta Ourense, esta ourensanía evidentemente feminina. Como a premiada deste ano, como a ourensá Filomena Dato, escritora e pioneira do feminismo, considerada por Curros Enríquez inmediata sucesora de Rosalía de Castro e merecente, segundo Eduardo Blanco Amor, da mesma consideración de Sofía Casanova e Emilia Pardo Bazán. Ourensáns e ourensás, sigamos espallando a ourensanía. Porque a ourensanía entende todo, a ourensanía respira e latexa, a ourensanía interpreta, plantexa e define, a ourensanía pensa e fala, a ourensanía ve, oe e sinte. A ourensanía atópase en calquera lugar do mundo e ven a nós sen esforzo. A ourensanía traballa e programa, propón e decide. A ourensanía debuxa e describe. A ourensanía esculpe e pinta, baila e canta, ambiciona e constrúe. A ourensanía habita aló onde haxa un ourensán que sabe que non hai cousa imposible, porque así o amosaron ourensáns doutros tempos, e que mellor exemplo que o de Eduardo Barreiros, un dos guías da ourensanía. Moitas grazas, creo en Ourense, viva a ourensanía. Moi bons días. E xa para rematar, facerlle saber de novo o agradecemento pola súa asistencia, felicitando moi sinceramente a dona Mariluz Barreiros e dicíndolle que dende hoxe mesmo pasamos a considerala xa un facho máis da ourensanía. No seu caso, non só en Madrid, senón en calquera recanto do mundo onde a obra da Fundación Eduardo Barreiros e o legado de todos os irmáns Barreiros se siga facendo patente. Así mesmo, no nome do presidente da Deputación, debo agradecer o traballo de todos cantos fixeron posible a súa celebración. Dun xeito moi especial a Víctor Prieto, que, como dixen ao principio, non tivo reparo ningún en viaxar de pé feito dende Nova York ata Ourense para acompañarnos hoxe e amenizarnos coa súa música esta xornada. A Víctor Prieto, a Real Banda de Gaitas e, como non, a Coral de Ruada, que lle porá punto e final a este tan simbólico evento interpretando dúas fermosas cancións compostas por quen durante tantos anos foi impulsor musical e moral da Coral de Ruada do Manuel de Dios. Ourense ao lonxe vai a ser a primeira delas, mentres que a segunda titúlase Ourense no Solpor, unha canción concibida por don Manuel que, como xa case todo Ourense sabe, dende o 31 de outubro do ano pasado é oficialmente o himno de Ourense. Quedan xa coa Coral de Ruada, indicándolles finalmente que unha vez rematada a actuación na primeira planta do teatro principal poderemos gozar dun aperitivo con produtos da terra acompañado de viños das catro denominacións de orixe da nosa provincia. Moitas gracias e viva Ourense. Bailei, sí señor, dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Camiños que me levan lonxe pra gañar o pan, tristura de noite sin lúa na rúa da Gran, galegos que en Xinebra no veré que en Amsterdam, relembran a música dun bello refrán. Cando miña chega Ourense, dille a ponte moi baixiño. Se non fora por Ourense, non sería río Miño. Bailaches, non bailaches, bailei, sí señor, dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Galicia ten unha porta, a portiña do Abrente. Galicia ten unha porta, a portiña do Abrente. E os camiños que dan ela pasan todos por Ourense. E os camiños que dan ela pasan todos por Ourense. De Ourense son alí deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. De Ourense son alí deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. O Santo Cristo e a ponte, que aluda a súa xa aventura. O Santo Cristo e a ponte, que aluda a súa quentura. Son as tres cousas de Ourense que me levan á amargura. Son as tres cousas de Ourense que me levan á amargura. chega a Ourense, non vai a ponte un biquiño. Cando o viño chega a Ourense, non vai a ponte un biquiño. E ao pasar polo ribeiro canta ledo e bebe viño. E ao pasar polo ribeiro canta ledo e bebe viño. De Ourense son, alí deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. Se alguén a sabe. De Ourense son, alí deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. Ourense, Na ribeira do Miño que acariña meu fogar, miña xente, meu amor. Vou tecendo a cantiga da saudade, cando Ourense esmorece no solpor. Ourense, gracia dun soño en flor, Ourense, bretema que doura o sol, Ourense, gloria dun ben millor, Ourense, patria do corazón, Ourense, gracia dun soño en flor, Ourense, Ourense, gracia dun solpor en flor, Ourense, brétema que doura o sol. Dende aquí despedimos esta retransmisión en directo do Premio Ourensanía 2015 concedido a Mariluz Barreiro. Moitísimas grazas pola súa atención. Volvémonos a ver prontiño.